A navalla protagoniza a actividade na lonxa da Guiño. O bivalvo está a rexistrar grandes facturacións, a ameixa ten tamén bons prezos, sendo o Percebe a excepción desta dinámica. O verán é sinónimo de movimento nas lonxas locais e a da Guiño tivo esta mañá unha actividade elevada. Os profesionais da confería local están a ir prácticamente todos os días ao mar, o que está a deixar navalla, ameixa e Percebe na rula. Aínda que non todos os produtos están a ter o mesmo rendemento económico. Esta tempada estamos optando por diversificar artes, menos o ourizo, temos todas as artes abertas, estamos indo ao Percebe, os días que se pode. Esta semana fomos lunes e martes, era para ir un tercer día o miércoles, pero bueno, o precio que está levando o Percebe este ano é inferior a outros anos, non está chegando a media a 40 euros, entón poñer un tercer día vimos inviable, e o mércoles non fomos. E despois, con respecto, tamén estamos indo á Ameixa, estáse traballando aí nos bancos marisqueiros do Parque Nacional, aí en Sálvora, no arquipélago de Sálvora. E tamén se está a extraer navalla en diferentes areais, obtendo resultados moi positivos. Se ao rebalo, a Consellería autorizounos a poder extracción aí na zona portuaria, e os venres, se a condición meteorológica permite, alternamos entre a zona portuaria e a Praia do Rebalo, a máis ladeira. E as cotizacións da navalla espectaculares, pode definilo. Poucos anos son tan boas, está chegando aos 25 euros a máis cara, é unha media que casi ronda os 20 euros. E, bueno, é un precio moi bo. A ameixa tamén está a ter unha boa acollida en primeira venda. A babosa está rondando os 30 euros, baixou un pouco con respecto a outros meses, ao mes de xullo, pero, bueno, repite, unha cotización boa, da babosa a 30 euros e a rubia está rondando os 20 euros. As cantidades, bueno, depende dos días, se se vai ao Percebe van menos mariscadores e mariscadoras, pero bueno, os días que non hai Percebe están subastando de babosa alrededor dos 100 kilos e de rubia tamén. E con respecto á navalla, as cantidades tamén cabe mencionar que son moi boas, estáse collendo os cupos, estáse collendo diariamente por riba dos 500 kilos. Xa que é unha especie que está a capturar case a totalidade dos mergulladores adheridos ao plan de explotación local. Nos últimos anos, a ameixa escaseaba, sen embargo, nesta ocasión parece que comeza a darse outro escenario. Este ano, gracias a Dios, repuntounos algo a ameixa babosa, había anos case estaba desaparecida, aí nos bancos de Sálvora, e este ano, bueno, están collendo os cupos fijados dos 5 kilos, aí na praia da Zafra, e, bueno, é unha alegría, a verdad, e esperemos que nos vindeiros anos sigamos así, traballando con cautela e pensando que hai que vedar cando hai que vedar, e si, donos un bo sabor de boca este ano. O verán está a deixar boas cifras, aínda que a parte negativa protagoniza o Percebe. Tanto Percebe, que non nos está dando os resultados esperados, Percebe, bueno, outros anos os precios eran superiores, a verdad, e a media quedaba por riba dos 40 euros casi todos os días, e este ano, bueno, non nos está... Hai veces que non nos chega a media dos 40 euros, e, bueno, teño que calificar que o precio de Percebe este mes de agosto calificaría de malo, a cotización non é boa, as cantidades están subindo os cupos, a calidade é boa, pero, bueno, as cotizacións no Percebe non son as esperadas, así como, repito, que na ameixa e na navalla son boas, o Percebe non é o acordado, non é o esperado. Este período estival está a ser positivo para os traballadores, xa que a meirande parte dos membros do colectivo marisqueiro está en activo. Esta mañá realizouse a poxa do día da lonxa da Guiño. A ameixa babosa tivo un valor medio de 28 euros e venderonse 64,75 kilos. Comercializáronse 56,8 kilos de rubia a 18,93 euros o kilo. Houbo 343,5 kilos de navalla que alcanzaron os 16,07 euros de media. E tamén se venderon 14,6 kilos de carneiro a 9,36 euros e 80,5 kilos de longueirón a 8,81.